Semana pasada asistíamos ao esperpento do alcalde inaugurando a caixa de regalo de Gran Vía como ese ornamento para este Nadal. Hoxe asistimos a unha inauguración dunha das bolas tamén de Nadal que se van a colocar en vía pública. Dende logo é bastante esperpéntico ver un alcalde empregar as súas comparecencias públicas a partir de agora en inaugurar pequenos espacios para este Nadal de aquí ata que oficialmente, non na cidade de Vigo, pero oficialmente no mundo empece o Nadal. Dende logo, o alcalde o que debería de empregar son as súas comparecencias públicas para explicar as sucesivas preguntas que tanto a oposición como a ciudadanía quere que resolva. Unha cuestión que ten que ver con que se van a empregar os fondos europeos, unha cuestión que ten que ver en como se van a reforzar os servicios sociais, ou se coñecíamos un incremento terrible da xente que ten que utilizar os servicios sociais no Concello, unha media de un aumento dun 15% dende que empezou a pandemia. Tamén queremos que se nos explique que vai a pasar coa concesionaria de transporte, que vai a pasar cos novos sistemas tarifarios da auga, preguntas que ten que resolver a ciudadanía. Dende logo, si os tres últimos meses deste ano, que son importantísimos para a recuperación económica, que son centrais tamén para que os orzamentos públicos poidan ser unha ferramenta de recuperación da economía das familias e dos traballadores e as traballadoras desta cidade, si en vez de respostar a isto, o que vamos a asistir durante estes meses é que cada día vai a inaugurar un elemento do Nadal vigués, dende logo non é un alcalde a altura desta cidade. Esa cidade ten moitos retos por enriba. Ten moitos retos, ademais, que ten que resolver nos próximos anos. Hai unha perda importante da capacidade económica que sectores importantes como industria ou sector servicios deron nos últimos anos. Hai un peche sistemático do comercio no centro da cidade, pero tamén empeza a verse nas periferias urbanas. Hai unha serie de cuestións que ten que resolver un alcalde e non inaugurar cada día un pequeno trozo dese Nadal delirante que se convertiu esta cidade que xa non simplemente no mes de decembro, sino que se vai prolongando cada vez.